Involucrar a mocidade na protección do patrimonio natural de Galicia e difundir os seus valores. Este é un dos obxectivos principais do primeiro concurso Parque Vibras que convocou a Consellería de Medio Ambiente para o alumnado de terceiro e cuarto da ESO. Foi unha iniciativa da Xunta de Galicia a través da Consellería de Medio Ambiente para que todos os rapaces de todo Galicia nos dixeran a través das redes que era un parque natural e nos deran consellos para seguir cuidando ese parque natural. Ao final foron máis de 400 os colexios que recibiron información e foron 500 os cativos que concursaron e ao final hoxe procedemos á entrega destes premios maravillosos donde sabemos que a comunicación tamén está nas súas mans e ten que ser unha moi boa comunicación para poder chegar ao resto dos cativos e das cativas e que, sendo eles o futuro, saiban onde están os nosos parques, que significa ter un parque natural e, sobre todo, como debemos cuidar ese parque natural. Consistiu na elaboración de vídeos de non máis de 3 minutos sobre parques naturais para a súa difusión a través das redes sociais. Un total de 36 equipos de 23 centros de toda a comunidade participaron nesta primeira edición, que culminaba hoxe coa entrega de premios nun marco incomparable como o Parque Natural de Corrubedo. Eles fano a través das redes e temos que dicir que tiveron eles máis éxito que calquera outra persona que poidamos dar unha noticia sobre un parque natural. Foron máis de 66.000 seguidores os que tiveron e, por suposto, moreas de likes. O premio vídeo máis creativo foi para o equipo Carambolas do CPI As Revoltas de Cabana de Bergantiños, o de maior valor divulgativo para Lume Verde do IES Río Cabe de Monforte de Lemos e o máis viral para Vilanchos do IES Breamo de Pontedeume. Ademais do valor dos 3 proxectos premiados, a conselleira destacou a alta calidade de todos os traballos presentados que implicaron a medio milleiro de alumnos.